E queremos unha No, super noticia pone en vuelo, sobre pero bueno, a conferencia de hoxe. que los anteriores Unha apertiña grande a todos, desfrutade moito o entroido. 75 que viene de Barcelona. Deixo-vos con Patricia. Ola, bos días a todos e a todas. Escoitadesme ben? Facede así cos mans, sí? Escoitades? Sí? Ben. Antes de nada, moitas gracias, Sonia, por darnos esta oportunidade de facer esta videoconferencia. A verdade é que Faro de Vigo xa leva anos colaborando co CSIC, no? É unha gran oportunidade para chegar á ciencia que se vai nos nosos centros a rapaces e rapazas como vos. Entonces, moitas gracias á dirección do Faro e tamén a Sonia que fai é a responsable deste programa, né? O programa de Faro da Escola. Escoitades ben? Perdoade, alguén ten o micro por aí? Sí, Paloma, ¿podéis silenciaros, por favor? Bueno, estaba un pouco agradecendo, non? Que isto non se pode podemos facer esta videoconferencia porque colaboramos con Faro de Vigo, que fai gran parte do traballo contactando con todos os centros, non? Que están adscritos para que este ano podan participar en actividades, non? Entón, para que nos podamos contarnos o que facemos, non? Tamén quero agradecer aos coles, aos mestres, as mestras, e tamén a todos os rapaces que estades hoxe interesados en participar. Cuidados os micros, a ver. Uns os micros aí que penso que hai unha interferencia. Xa está, Patricia. Xa está, non? Pois preséntome, sou Patricia Quintas, sou a responsable da Unidade de Cultura Científica do CSIC en Galicia. O CSIC é unha institución, é un dos centros máis grandes de España en investigación, non? Ten centros por todo o territorio, 6 deles están aquí en Galicia, non? Hai investigación en moitas ramas de saber, en bioloxía, en química, en física, en medio ambiente, en humanidades, en ciencias sociais. Que sí, además dos centros de investigación, hai unha unidade como a nosa que o que intenta é acercar a ciencia á sociedade. Neste caso, nesta unidade estou eu, que son doutora en Ciencias do Mar, e tamén está Ignacio, meu compañeiro, que está aquí ao meu carón, que estudiou Magisterio, doutor en Magisterio. Como vedes, estudiamos carreiras moi diferentes, pero estamos no mesmo equipo en un centro de investigación. Por que estamos aquí? Bueno, as nosas convidadas chamanse Inés Gelines de Paz, que falarán a continuación. Son de un dos centros de Galicia, do Centro Oceanográfico da Coruña, que pertence tamén ao Instituto Español de Oceanografía. Falarán despois de min, non? E por que estamos aquí? Estamos aquí porque é o 11 de febreiro, que é o Día da Muller e da Nena na Ciencia. Imagino que xa cos mestres e mestras non estivechedes falando un pouco deste día, pero é importante porque, por exemplo, ainda que no CSIC o 49% das persoas que están son mulleres, ainda hai moitas desigualdades no mundo da ciencia. É dicir, ao principio, pois sí que hai moitos rapaces e rapazas que estudian ciencia, que estudian as carreiras, que despois incluso fan un doutorado, pero cando estamos no mundo da investigación, que ocorre? Que cada vez hai máis homes en postos de responsabilidade e menos mulleres. É o que lle chamamos un gráfico, cando queremos representar, imaginadevos. Hai como un caminiño, están os nenos e as nenas, hai moitos nenos e nenas, pero despois é como un gráfico tesoira. Se abre así, de maneira que para arriba hai moitos homes, en cambio non hai mulleres en cargos de responsabilidade. Cada vez hai máis, pero ainda hai moito que facer. Por exemplo, no CSIC hai unha comisión de Muller e Ciencia e tamén departamentos para o tema da igualdade. Por qué? Porque isto non se arregla somente pasando os anos. Hai que traballar, hai que avanzar, hai que intentar, pois, unha das cousas que facer é que o entorno de traballo facilite pois que as nenas, as mulleres de mañán, pois podan conciliar a vida familiar co traballo. E, además, tamén teñen que haber referentes nos libros en todo o que estudiáis nos colexios, non? Por exemplo, o que facemos aquí, gracias a Faro de Vigo con Faro da Escola, é acercaros non só a ciencia que facemos no CSIC, senón as persoas que o fan
neste caso, 3 mulleres de ciencia, porque é necesario que os nenos e as nenas que teñades referencias femeninos, pero cercanos, porque seguro que se pregunto cantas mulleres de ciencia coñeceis, igual decís moitos, pois Marie Curie, pero seguro que o mellor non sabedes de algunha muller de ciencia galega, ou sí, porque xa sodes rapaces que estudades moito, pero bueno, que aquí ides a coñecer pois a 3 rapazas, pois xóvenes, e que son de ciencia, non? Bueno, era un poquinho isto que quería dicir. Se van a presentar elas mesmas, deciros que chamanse Inés Celines e Paz. Inés e Celines as dous son biólogas, estudaron a carreira en Santiago de Compostela, despois especializáronse en temas diferentes, Inés en temas de pesca e Celines en temas de plancton, e Paz é licenciada en Ciencias do Mar, penso que tamén doutora, non? Bueno, elas xa explican un poquinho o que son. Pero, bueno, vamos a comenzar con Inés. Entonces, Inés, o que vos acabo de dicir, bióloga pola Universidade de Santiago de Compostela, vai nos falar de praderas de fanerógamas marinas. A ver que iso, Inés, de praderas de fanerógamas. Xa nos contas o que faz, as túas anécdotas, a túa experiencia. Cando queiras, adiante. Moitas gracias, Patricia, pola introdución por o Faro de Vigo por convidarnos a compartir con estes rapaces pois algunhas cousas do noso traballo no marco deste día así tan especial para as científicas, non? Bueno, aínda que, Patricia, ti comentaches algo xa do que é o CSIC, pois queríamos, en nombre das tres, comentarvos un pouco eso que nós traballamos no Instituto Español de Oceanografía, que é un centro nacional do CSIC, é o centro máis grande desta institución, que é un organismo de investigación nacional, pero o Instituto Español de Oceanografía é o máis grande que adícase a estudar o medio mariño. Ten 9 sedes territoriais ao redor de toda España, e aquí en Galicia ten 2, en Vigo e en Coruña, que é onde traballamos nós. Entón, pois, eso, como comentaba a Patricia, eu vos quería falar un pouquiño do que son as pradarías de fanerógamas mariñas e como nos axudan a loitar contra o cambio climático. Pero, antes de comezar, quero falarvos un pouquiño de quen son eu, para que me coñezades un pouco, reivindicar un pouco pois este día da muller e da nena na ciencia. Pois, como dicía, pois traballo en Coruña, neste centro oceanográfico costeiro do Instituto Español de Oceanografía, e nesta cidade tamén nacín hai xa algúns anos. Teño 2 fillas pequenas, máis pequenas que a vos, as que intento pasarlle esta paixón polo mar que eu teño. Pero no meu tempo libre tamén gústame moito andar en bicicleta, yoga e tamén disfrutar da praia. Unha cousa que sempre tiven presente ao longo da miña vida é que fágome moitas preguntas. Pois por que existen as mareas, por que as flores florecen na primavera, ou por que como obteñen alimento as plantas ou algúns animais. Eso foi o que fixo animarme a estudiar bioloxía. E a eso, a estudar distintos aspectos da bioloxía, é o que levo adicándome toda a vida. Isto permitiume traballar en diversas institucións de todo o mundo, pois dende África ata Estados Unidos, Finlandia, Alemania, Portugal, en distintas institucións de aquí de Galicia. Fun traballando en distintos ambientes, máis oceánicos, ou máis costeiros. Pero un dos ecosistemas que máis gústame son estas pradarías mariñas, e do que vos quero falar hoxe. Que son as pradarías mariñas? Ao final da presentación me contades se vos sonan, se habéis oído falar delas,
pero, bueno, os las presento por si acaso. Este é o seu aspecto cando están baixo a auga. Como vedes, son como os prados que vemos nos sistemas terrestres, non? A que aquí temos moitos en Galicia. Igual non mergullades moito, entón non vos sonan, pero este é o aspecto que teñen pois cando baixa a marea e a vemos nas praias. Pois este en concreto, aquí máis preto. Pero non as temos que confundir pois coas macroalgas, que son outros organismos, outros produtores primarios que tamén vemos na nosa costa. Cales son pois as diferencias entre estas macroalgas e fanerógamas mariñas que forman as pradarías? Pois teñen en común, primeiro, pois que son produtores primarios, é dicir, que fan a fotosíntese, pero a gran diferencia entre elas é que as fanerógamas pois son plantas, pois tal como coñecemos as plantas terrestres, porque teñen follas e teñen raíces que as suxeitan ao sedimento, cousa que as macroalgas pois non teñen distintos texidos. Entón, esta é unha diferencia moi importante, pero tamén outra é que as fanerógamas pois producen flores, pois tal e como as coñecemos nós, mentres que as macroalgas pois tampouco producen flores. Entón, estas características das súas follas, as súas raíces, son as que os fan moi importantes para proveer de servizos aos animais e ao ser humano. Por exemplo, pois son refuxio de especies de animais moi importantes, pois as tartarugas, quenya, peixes, tamén axudan, gracias ás súas raíces, a soster o sedimento e protexer a costa de tormentas ou de erosión. E tamén son pois filtros naturais, gracias á súa capacidade de absorber nutrientes, atrapalos coas súas follas e raíces, pois actúan como filtros de partículas e incluso de contaminantes. Pero unha das características máis importantes é que tamén axudan a regular o clima. Como fan isto? Bueno, como sabedes, no aire hai partículas pois, de CO2 que son as que empregan as plantas, como os árbores, para realizar a fotosíntese. Bueno, ao mesmo tempo que empregan pois, a enerxía do sol e a auga. Bueno, pois desta forma, pois as fanerógamas mariñas collen este CO2 que está disolto na auga, a través da fotosíntese a integran nos seus tecidos, formando azúcares, que é a súa enerxía para crecer, e oxígeno, que é o que respiran pois, os animais que viven neste medio acuático. Que ocorre despois con ese CO2, con ese carbono? Pois que a medida que a planta morre ou perde as follas, pois se va enterrando no sedimento e aí permanece durante centos de anos. Pero hai pois, un problema, pois que os seres humanos estamos, como sabedes, estamos pois, a contaminar e sobre todo a exercer moita presión pois, nas zonas da costa. Entón, isto afecta a estos ecosistemas de dúas formas. Por un lado, perdón, no, que fixen? Aquí, perdón, pensei que había perdido a presentación. Aquí. Bueno, por un lado, as fábricas emiten máis CO2, moito CO2 á atmósfera, quizá demasiado para os organismos vivos, e por outro, estas presións da costa fixeron que a área de cobertura destas fanerógamas mariñas reducérase pois a unha taxa de un 7% pois cada ano. Para facervos unha idea, esta é a área, por exemplo, que perdimos en Galicia durante os últimos anos. Que ocorre con isto? Que este equilibrio natural entre a presencia de CO2 e a fotosíntese das fanerógamas mariñas, pois pode verse alterado. Por iso, os científicos temos moita curiosidade para estudar estes ecosistemas e ver como responden ou como lle afectan todos estes impactos. E como o facemos?
Bueno, pois, por exemplo, nesta pradaría de unha zona do litoral, pois o que interesa nos é ver pois a cobertura, pois canta área hai ou canta se perdeu en pois períodos diferentes de tempo. Pero tamén interesa nos ver pois as características desas plantas, se teñen as follas moi grandes, pequenas, as raíces tamén moi grandes ou pequenas, por eso levamos estas mostras ao laboratorio e as estudamos e analizamos. Ao mesmo tempo, como sabemos que acumulan ese carbono nos seus sedimentos, tamén collemos testigos de sedimento, que son estes, para medir o carbono que esas pradarías son capaces de acumular ou como foi cambiando ao longo do tempo. Isto facemos en pradarías que están no litoral, pero tamén con mergulladores en pradarías que están baixo a auga, que quizá pois é un reto pois máis a nivel de logística, non? Agora vos preguntaredes, ben, que podedes facer vos, non? Isto é o que facemos os científicos, pero que podedes facer vos? Bueno, eu espero que agora, se non o sabíades, pois xa coñezades estes ecosistemas. Despois, ocórreseme que podedes falar deles e da súa importancia aos vosos amigos e familia. Pero despois, ao rematar a presentación, podedesme comentar algunha outra cousa que se vos ocurra. Moitas gracias. Agora os deixo con Gelines. Bueno, eu son bióloga tamén. Estou segura de que moitos de vos, os rapaces, pois sempre vos gustaron os animais, estou segurísima, porque cando tiña vosa idade tamén me gustaban os animais, moito, os seres vivos en xeral, pero os animais en particular. Entón, por ese gusto de saber máis dos animais, estudei bioloxía, terminei traballando aquí. Ademais, por outro lado, teño xente na miña familia que sempre estaba relacionada co mar. Teño o meu pai navegou, o meu avó era mariñeiro tamén, e sempre tuve esa relación co mar que me gustaba o mar moitísimo. Entón, empecé a estudiar bioloxía e tuve a sorte de terminar traballando no Oceanográfico da Coruña, que se dedica a bioloxía, en parte, a bioloxía do mar. Entón, agora vos vou presentar que seres vivos son cos que traballo eu, que non son moi grandes, son os pequeniños. Antes de nada vou vos dicir, para estudiar os seres vivos cos que traballo, vou vos dicir, son o plancton, que moitos de vos os coñecedes. Diredes, plancton ou de Bob Esponxa. Bueno, é máis que iso, pero logo vos lo presento. Antes de nada, para estudiar o plancton que hai na costa de Coruña, eu non podo traer todo o mar para aquí, para o laboratorio. Entón, que fago? Saio eu ao mar e collo mostras, é dicir, cachiños de mar, cachiños pequeniños de mar, botes con auga, recollemos plancton e traémolo aquí. Esas mostras son as que me dan información sobre todo o plancton que hai na costa de Coruña. E como vou buscar? Pois salimos unha vez ao mes, a veces unha vez a semana, neste barco que se chama Lura. Lura, sabedes que significa calamar, o sea que mellor nome non pode ser, non relacionado co mar tamén. Entón salimos neste barco e alabamos, con este barco que é moi pequeniño, pero que ten cousas, mirad o que ten o barco, porque por curiosidade eu penso que é bonito sabelo. Ten un váter moi pequeniño, un aseo moi pequeno, ten un fregadeiro, unha cociña, incluso a veces comemos no barco, poucas veces, porque as saídas son cortas. Mirad o timón, o patrón que leva o barco, agora vai todo máis tecnolóxico por botóns, pero o timón está aí presente, non? Bueno, que bonito sair no barco, sí, ás veces é precioso ir sair no barco, outras veces temos que devolver o almorzo, móvese moito, mirad o temporal que hai nestes días, pois aí non podemos sair, nestes días non podemos sair. E outros días que non son tan extremos, tan malos, bueno, pois están regular, hai que salir igual, pero mareámonos. A veces a verdade é que o pasamos mal, non? Pero vale a pena, traemos as mostras para casa, non? E como traemos as mostras? Bueno, collemos mostras de auga, nestas botellas así tan raras con dúas tapas que se chaman botellas Niskin, e collemos
en distintas profundidades. Claro, alá baixo, a 70 metros non podemos baixar a buscar auga, non? Entonces mandamos para alá baixo, ou ven as botellas solas, ou ven, as botellas vedes aí como un cilindro, un armazón así, unha estrutura blanca aí onde metemos varias botellas. Entonces traemos auga de distintas profundidades e traémola a bordo, o barco, non? Aí me vedes a min recollendo unha mostra de auga dunha botella destas Niskin, que ao mellor esa mostra foi collida a 70 metros. Como non podo baixar alá baixo, pois mandamos estas botellas, non? E que facemos coa auga? Pois mirade, cando vos estades enfermos, o primeiro que fan papá e mamá ou os avós é medirvos a temperatura, verdad? Tamén é importante saber se comedes ben, sobre todo para as aboas, eso tin sempre as aboas. É importante saber se comedes ben. É importante saber se estades respirando ben ou tedes algunha infección que os imposibilita respirar ben nos pulmóns, non? Bueno, pois nós facemos algo parecido co mar. Miramos nesa auga que traemos das mostras, miramos o oxíxeno que hai, porque os animais van ter que necesitar ese oxíxeno. Os nutrientes que hai, o alimento que hai, o pH, bueno, son conceptos que igual nos resultan un pouco raros a vos, pero miramos distintas cousas para ver o estado de saúde do mar e que é o que podemos facer para mantelo dentro dos límites que estea san o mar, non? Vale, pero por outro lado aí vai Gelines, que Gelines sempre pide máis. E non quere só auga, quere o que vos decía, quere pescar plancton. E que é o plancton? Bueno, son animais moi pequeniños e vexetais moi pequeniños. A maneira de recollelos é, aquí estamos co Lura, e vimos co barco arrastrando estas redes que parecen as mangas de facer café de pota. Non sei se sabedes algúns como se fai o café de pota. Bueno, pois esas mangas arrastrámolas por dentro da auga e van recollendo todo ese plancton que entra pola boca da rede e queda dentro. Entón, cando chega a rede outra vez ao barco, eu desmonto a parte de atrás que se chama colector e aí teño todo o plancton recollido, paso para un bote e o traio aquí ao laboratorio para velo nos microscopios e nas lupas. Eu teño que saber que é o que hai aí. Vale, e que é o plancton? Agora si, ven a chicha que vos vou presentar os amigos cos que traballo eu. O plancton son animais e vexetais. Sabéis que en terra hai animais e hai vexetais, pero estes son pequenísimos e viven na auga do mar. Pois así, medio nadando, medio en suspensión. A verdade é que non poden nadar moito porque se veñen as correntes os arrastran dun lado para outro, non? Teñen pouca forza, son pequenos. Son microscópicos. Eu teño, aquí me vedes aí todo o día, así estou traballando, mirando debaixo dos microscopios eses animais que, mirade a fotografía de abaixo, vedes, vense, ben, iba a decir, pero non se ven ben. Vense un pouco os animais aí do zooplancton, da parte que é animal, non? Os máis grandes. Pero, claro, eu teño que axudarme de microscopios para saber como teñen as antenas, como teñen as patas, porque lles teño que poñer nome. Dese plancton, vos decía que unha parte é vegetal, é o fitoplancton. Vos acordades o que dixo antes Inés da fotosíntese, que moitos de vos xa estudastes isto porque estades nos últimos cursos de primaria. A fotosíntese é capaz de fabricar o alimento, eu chamolles unha maxia, fan maxia, porque a partir da luz do sol e dos elementos minerais que poden encontrar, neste caso na auga, fabrican moléculas orgánicas, fabrican alimento, en síntese, para decirlo máis fácil. Fabrican alimento, eles son capaces de facelo as ervas, as árbores, as leitugas, os repolos, e o plancton, as algas, as de Inés, as algas e as plantas do mar, son capaces de facer esta fotosíntese, fabrican alimento. Pero os animais, a parte do plancton que é animal, como nós somos animais, non é capaz de facer fotosíntese. Entón, temos que comernos a materia orgánica, o alimento que fabricaron os que sí fan fotosíntese, vale? Por iso no plancton atopo dúas partes, unha parte que sí fai fotosíntese e outra que non. Eu en concreto dedícome ao zooplancton. Entón teño que coller as mostras e ver todos estos
tipos de zooplancton que vedes aquí. Vedes, a maioría son estos, os copépodos. Son, mirade para esta foto e mirade para esta imaxe de plancton, verdad que se parecen en algo? Un pouquiño, nada máis. Pero sí que o que dibuixou este plancton de Bob Esponxa basouse nestes organismos que se chaman copépodos. Teñen unha forma así, pois, alongada, redondiña, pero alongada, non? Esos son a maioría do zooplancton. Pero tamén encontramos máis cousas. Ovos de peixes, larvas de peixes, unha sardiña, por exemplo, cando é maior, nada libremente na auga, pero cando é un bebé, cando é unha larva, forma parte do plancton, e aí as atopo eu nas mostras do plancton. Larvas de medusas, incluso este de aquí, que moitos de vos seguro que sabedes o que é, o krill. O krill é o alimento das baleas, verdad? Bueno, pois ese aparece moitas veces nas mostras cos que traballo eu. Por que é importante traballar con plancton? Mirade, se decimos que son capaces de fabricar un alimento e nós non somos capaces, pois primeiro eles fabrican o alimento, os que non somos capaces nos alimentamos deles e de outros, entonces, se eles non están, tampouco están os consumidores, os carnívoros, os herbívoros, todos os que nos alimentamos deles ou de outros organismos, verdad? Por iso é tan importante. Se non hai fitoplancton, por exemplo, se non hai plancton, non vai haber pois peixes, cangrexos, non vai haber marisco, ese peixe que levamos a casa, pois non vai habelo, vale? Son as cadeas tróficas e redes tróficas que seguro que tamén as dades aí no cole. E nada máis, simplemente quero vos dicir que co importante que é isto, temos que cuidar o mar. O que vos decía Inés, sempre ter cuidado de non afectar a que a contaminación impida o desenvolvemento do plancton, porque senón non imos ter peixe, vale? Gracias por escoitar. Deixo-vos con paz. Aí está. Ou non? Bueno, hola a todos e todas. Seguindo un pouco co que vos contaba ahora Geri, desde as redes tróficas chegamos aos peixes. E por que estudiamos os peixes? Bueno, basicamente porque os comemos, están boísimos e son parte importante da nosa dieta. Bueno, antes de nada, vou vos contar un pouquiño que son eu. Bueno, como vos dixo Patricia, eu son Pat, son oceanógrafa, estudiei a carreira de Ciencias do Mar. Decirvos que a miña paixón polos océanos comezou sendo ben pequeniña, cando meu pai decidiu facer un barquiño e nos sacaba a pasear casi todos os fines de semana e nos sacaba tamén a pescar. Entonces, eso fíxome que eu estudiara Ciencias de Mar. Cando rematei a carreira, decidín que iba a ser salvadora, a miña misión iba a ser a salvar os océanos. Pero isto tivo que esperar un pouquiño porque saíume un traballo de mestra, de profesora. Estive uns anos traballando de profesora hasta que empecé a traballar para o oceanográfico. Empecé a traballar facendo mostraxes biolóxicos e recollitando información dos portos e das lonxas de Galicia. E así estive durante uns anos. E agora, actualmente, estou traballando para o oceanográfico nun proxecto que se chama HUMU, no que aúna o medio ambiente e a pesca. E aí estou eu, na pesca. E entonces, agora xa estou traballando na miña misión de protexer os océanos. Este proxecto me está permitindo coñecer a moitísima xente do mar, xente moi interesante, quizá algunha xente que vos coñecedes, como é o caso de Rogelio Santos, este mariñeiro. Ademais, teño a sorte de que estou viaxando bastante polos portos e coñecendo, como vos dixen, moita xente do mar. Vale. Pero vos preguntaredes, que facemos no oceanográfico? Bueno, como xa vos dixen, eu estou na parte de pesca, pois ali estudiamos o estado dos peixes, dos moluscos, dos crustáceos que pescan todos os nosos barquiños. E ademais miramos que factores naturais e humanos lles afectan. E como facemos? Bueno, pois o facemos con investigacións. Estudiamos o seu crecemento, a súa alimentación e a súa reproducción, o que lle chamamos estudios biolóxicos. Tamén estudiamos as súas poboacións, miramos como crecen ou disminúen, e tamén como lles afecta certos factores, como vos dixen, humanos ou naturais, o que chamamos impactos. E isto o levamos a cabo como unha mostraxe biolóxica, no que intentamos averiguar a talla, o peso, o sexo e a idade dos peixes.
Pero que nos fai falta? Vamos por partes. Vamos a empezar ca talla do peso. Que nos fai falta para ver a talla do peso dos peixes? Pois o pescado. Se traballamos no laboratorio, o pescado compramos nunha lonxa, que é o mercado dos peixes. Pero se traballamos nun barco, collemos os pescados que pescan os barcos, xa sexan pesqueiros ou oceanográficos. Vale, o seguinte será medilo, non? Pois para eso utilizamos unha táboa que temos está graduada con unhas medidas que se chama ictiómetro. E despois de eso, os pesamos. É o mesmo que cando vades vos ao médico a poñer a vacina cada ano. Vos miden, vos pesan e logo os vacunan. Bueno, continuando, ahora vamos a ver como miramos o sexo. Para mirar o sexo dun pescado, basicamente lle temos que abrir a barriga e vemos o seu interior, que atopamos as gónadas. Como podedes ver, hai unha pequena diferencia entre as gónadas femeninas, que este de aquí, e as masculinas. Bueno, pois xa temos a talla, peso e o sexo. Ahora nos falta a idade. Sabedes que podemos saber a idade dos peces? Pois sí, podemos sabela. E como? Pois mira, con os ociños que teñen no seu interior da cabeza son moi pequeniños, como vedes na foto, e se chaman otolitos. E como sabemos a idade dos peixes cos otolitos? Bueno, pois igual que as árbores, estos otolitos teñen uns anéis de crecemento. E como contamos a idade dos árbores? Pois contando anéis. Pois igual pasa cos otolitos. Nos dedicamos a contar anéis. Estos faise mediante unha lupa ou microscopio. E agora xa temos talla, peso, sexo e idade. E que facemos con todo isto? Pois anotamos nunhas folliñas que chamamos estadillos. Vale. E que máis facemos? Bueno, pois facemos tamén marcaxe de peixes e facemos evaluacións. Vou vos contar un pouquiño cada cousa. A marcaxe de peixes é como poñerles uns piercings ou uns pendientes aos peixes. Vale, como vedes nas fotografías. Existen moitos tipos, bueno, o facemos dentro dun buque oceanográfico ou dentro dun buque pesqueiro. Decirvos que existen moitos tipos e formas, colores, tamaños de pendientes, que chamamos marcas. Pero todos teñen algo en común. Todos teñen un código que identifica o peixe, teñen unha dirección ou un teléfono. Vale. E para que facemos todo isto? Pois o facemos para seguir estudiando. Para saber a súa talla e para saber o seu desplazamento. É dicir, as súas viaxes segredas. Vou poñer un exemplo. Imaginade que fai un ano collimos esta raya e lle puximos a marca. A pesamos, a medimos e a voltamos ao mar. Entonces, pasado un ano, nos chaman dende Asturias e nos din que teñen a nosa raya. E nos atopan porque ten o noso teléfono e saben que raya é. E nos din agora o que pesa e o que mide. Entonces, nos saberemos como a medrado e encima saberemos por onde andivo, xa que nos a pillamos en Galicia e agora está en Asturias. Que vos parece? Precioso, verdad? Un misterio todo. Bueno, e continuando, que facemos nos con todos esos datos que habíamos apuntado, vos acordades? Naquellas folliñas. Bueno, pois apoiándonos dos ordenadores e dos programas informáticos e con todos os nosos coñecementos facemos de médicos. Determinamos como a saúde dos peixes e do medio mariño. Entonces, o que facemos é aconsejamos como, cando e onde se pode pescar. Vale. Por que coidamos os peixes? Por que creedes que é bueno coidar os peixes? Bueno, basicamente por o que vos dixen, son parte importante da nosa alimentación. Además, teñen moitísimos beneficios. Teñen superpoderes. Teñen omega 3 para o cerebro, teñen proteínas para os nosos músculos e teñen vitaminas para a nosa vista. Vamos, é a alimentación dos campións e das campionas. E xa para rematar, que podemos facer nós polos océanos? Pois igual que as miñas compañeiras que vos dixeron unhas pautas, pois eu tamén. Pois vou dicir, hai que consumir pescado de forma responsable, porque xa vichedes que é moi bon. Non debemos de tirar nada ao chan, porque ao final todo acaba no mar. Debemos de tirar todos os refugallos no contenedor apropiado. Debemos de reducir o consumo dos plásticos, porque moitos animais mariños confunden os plásticos con a súa alimentación e iso lles provoca moito mal. E por último, bueno, hai que coidar o entorno. Sobre todo, necesitamos que todos e todas estudiades ciencias e nos axudedes
pois nesta misión de coidar os océanos. Moitas gracias. No nos vemos ahora que lo que te digo. Bueno, pois moitas gracias a Xelines, a Paz e a Inés por estas presentacións. A verdade é que eu vos felicito e penso que sabedes pois plasmar o traballo que facedes, non, dunha maneira moi sinxela, un traballo moi riguroso, non, como podedes ver, rapaces, pero o fan con diapositivas moi sinxelas para que entendades os ciclos, non, e todo o que fan. Bueno, ahora vamos a abrir un turno de preguntas. Está aquí o meu carón Ignacio, entón, agora vos explica como imos proceder, pero recordo entón os tres temas que tratamos, non? Porque falamos de moitas cousas, entón, temos eu tamén o lembro, temos Inés, que nos falou das praderas de Fanerógamas. É dicir, han falado de eso, de pradeiras, de bosques sumersidos, moitas veces están aí na beira-mar, a importancia das pradeiras. Outro tema é o tema do plancton, que tratou Gelines, é dicir, que falou da importancia do plancton, das cousas pequenas que están aí no mar, e Paz, que nos falou agora da pesca, da importancia da pesca, non? Pois xa que temos estes tres temas, son os que podedes facer preguntas. Cando queirades, Ignacio, que queres dicir un momento? Sí. O que vamos a facer es, non sei se podes facelo por o Zoom, ou se non, o facedes a man, levantades a man, vale? Eu voy a hacer eu a primeira pregunta, así podo ver os centros que están levantando a man, e logo os vou ir dando paso uno a uno para que podáis facer as preguntas, vale? A primeira pregunta que os quería facer as meus compañeras son, xa que estamos no 11F, que consellos lle darías a unha rapaza que queira ser científica? Para romper o xeo, veña. Quen contesta? As tres? Así, un pouco, quen? Sí. Bueno, pois empezo eu, que estou máis. A ver, o consello, se hai unha rapaza que quere ser científica, o consello non lle fai falta, xa o sabe ela. Se lle gusta, ten que seguir. Ten que seguir hasta conseguir traballar no que lle gusta. Ten que pensar que ten que buscar o medio de vida onde estea feliz, traballando co que lle gusta. Se lle gusta o medio mariño, se lle gusta a bioloxía, pois que siga que estudie moitísimo. Eso si, traballo, hai moito traballo por detrás. Sí, pois eu o mesmo, paixón, Sí. sobre todo que non lle falte paixón no que fai. Que precisamos diversidade no estudio das ciencias mariñas, entón, paixón, sí. E pa? Pois é o mesmo, necesitamos, eu penso, xa vos lo dixen, penso que necesitamos máis mulleres neste terreo, ainda que somos unhas cantas, necesitamos máis, e que o mismo que dixo Gelines, necesitamos, bueno, que se hai paixón, eu penso que non hai problema, non teñen problema. Claro, porque vos pasades moitas veces tempo fora da casa, porque, bueno, decía Gelines que as vosas viaxes nos barcos son cortiñas, ¿no? Pero a veces hai científicos e científicas que ás veces embarcan, ¿no? E teñen que pasar meses fora para facer os seus experimentos, ou, como dixo a primeira ponente, pois que ten que viaxar, ¿no? Fixechedes estancias no estranxeiro para aprender novas técnicas, ou seja, que é un traballo que ten que gustar, ¿no? Porque así, pois é a maneira de facer o ben e traballar a gusto, ¿no? A ver, tedes algunha pregunta por aí? Preguntan que quitemos a presentación. Sí. Ah. Eso... Así? Estades ben así? Así? Moi ben. A ver si puedo ver. Vale, puedo verlo. Algunha pregunta? Sí, vale. Ahora estoy en galería. Si alguien tiene alguna duda... Abrides o micro, se queredes. Sí, levantad a man, por favor, para que podamos veros. Vale, el colegio de Seila Rodríguez, creo que hay un niño con la mano levantada. Cuando abre el micro, se te pone. Sí. Hola. Vos decides que para saber a idade tenéis que algo no cerebro que tenéis que
como que algo que teña en cerebro sabes coa idade. Tenedes que abrir o pescado para saber a idade, Sí, temos que abrir o pescado para saber a idade e o sexo. pero non morrer. Sí, claro, está morto xa, está pescado xa, é un peixe xa pescado. Por eso a veces os collemos os que pescan os busques pesqueiros ou os que pescamos no oceanográfico. Ou os mercamos na lonja que xa ven mortos, claro. Son os peixes que imos comer. E para saber o peso e todo eso, tamén necesitas abrilo. Non, para o peso non. A ver, a veces tamén pesamos cando lle quitamos as vísceras, as tripas e todo eso, pero basicamente non, os podemos pesar así, sin abrir, como veñen, tal como veñen. Vale. Muy bien, tiene la palabra el colegio Quinto B del Pintor Laseiro, por favor. ¿Cómo podemos evitar sobreexplotación realmente? Bueno, pola parte que me toca decir que primeiro hai que escoitar moito aos científicos, en este caso as científicas, porque nós vamos dando as pautas que se deben de facer para non ter sobrepesca. Vale, nos estudiamos todo o que os sectores pesqueiros e decimos, pois, sobre este non podemos pescar máis ou hai que pescar a partir destas tallas e tamaños para que non pasen esas cousas. Pode Pode a acuicultura ofrecer no futuro unha alternativa saudável de calidade? Pode a Acuicultura. apicultura ofrecer un futuro e unha alternativa saudable de calidade? Pois non sei se serei a máis indicada para respostar eso. Eu penso que o mellor é que coidemos o medio ambiente, que sigamos cas prácticas adecuadas con capturas, bueno, que señan prácticas, por así decirlo, secundarias, pero non principais para a nosa alimentación. Non hai nada como natural. A ver, se me permitides, eu traballei en acuicultura tamén. A miña opinión é que sí que pode. Hai técnicas, bueno, neste centro hai anos houve investigación en acuicultura e hai maneiras de cultivar os recursos que temos que tamén axudan a que se cultivamos, por exemplo, se cultivamos rodaballos, estamos comendo rodaballos que cultivamos, así non sobreexplotamos as poblacións de rodaballos. Eu penso que sí, que a acuicultura pode contribuir. O que pasa é que hai que facer a acuicultura respetando o medio ambiente tamén. Pero penso que sí, é a miña opinión. Sí. Por que o plancton está tan profundo? Por que vive tan profundo? Mira, vive tan profundo, depende o que lle chames profundo. A ver, eu faleiche de 70 metros porque era o que temos aquí cando vamos a recoller mostras, pero o plancton, vasme decir ti se vive profundo ou non. Vouche facer unha pregunta. Falamos de que o fitoplancton facía fotosíntese, sí ou non? Sí, coa axuda da luz do sol. Entón, dime ti, onde vai estar máis a gusto o fitoplancton? Hacia arriba na columna de auga ou no fondo que non hai luz? Pensa, a ver, onde hai máis luz? Arriba ou no fondo? Arriba, verdad? Claro, o fitoplancton nunca está moi profundo porque necesita da luz do sol para facer fotosíntese. E o zooplancton que se come o fitoplancton, por aí andará tamén, senón non ten que comer. Vale, entendes agora porque está máis ben hacia a zona superficial. Cuando sacáis los peces para medirlos y ver el peso y todo eso, no se mueren. Non se morren porque xa están mortos. Os collemos, como os vosos pais cando van á pescadería e os compran, pois nós tamén os collemos xa mortos. Pero entonces, ¿cómo decíais que viajaban si ya estaban muertos? No, bueno, esa é outra cosa. Cando os marcamos, os pescamos, pero non os pescamos mortos, os pescamos
o lles poñemos a marca e os volvemos a botar ao mar. Entón, sí que sabemos o seu desplazamento. A eses sí, pero a eses non lles medimos, a ese os medimos e os pesamos, pero os volvemos ao mar. Eses os conseguimos da pesca, non da lonxa, sí. Ese non os matamos. Vale, despois os comemos. Despois os comemos. Las ballenas comen krill, pero ¿podrían comer algún otro tipo de plancton? A ver, si as baleas cando abren a boca meten o krill dentro non andan escollendo. Que pasa? Que as baleas son moi listas e van comer a sitios en zonas polares donde saben que en certas épocas do ano o krill é moi abundante. O krill é unha parte do zooplancton. Entonces, pois nesas zonas hai krill moi grande e moi abundante, hai sopas de krill. Entonces, elas que son listas van comer ali onde a maioría é krill, pero comen de todo o que hai polo medio, claro. El pintor Laseiro, si os parece, vamos a pasar a otro grupo. Luego dejamos de hacer más preguntas, ¿vale? Porque si no, para que puedan responder todos los colegios, ¿vale? Entonces, muchas gracias, Laseiro. Tiene la palabra ahora Seila Rodríguez, que fue de las primeras que levantó la mano, o el emoticono por lo menos. Cuando tú compras el pescado, ¿te viene con la barriga abierta o cerrada? Bueno, pois mira, depende. Hai algúns que veñen ca barriga abierta, xa veñen eviscerados, pero nós preferimos que veñan con todo xa, para os mostreos. Entón, temos que falar ca xente que non lo venden para que veña coa barriga pechada. Pero se non, temos que abrila nos e sacarlle nos as vísceras e vernos as gónadas. Vale. ¿Cal ha sido a maior profundidade no que habéis encontrado o plancton? A ver, hai moita diferencia entre o plancton. Eu faleivos de que salimos aquí, cerca de Coruña, e a profundidade que temos, pois é eso, ao máximo 70 metros. Pero ás veces salimos unha vez ao ano a facer unhas campañas nas que salimos pois varios días, ou mellor varias semanas, e que facemos mostraxes que veñen de 2000 metros, por exemplo. Pois ata 2000 metros pode haber ese plancton. Que pasa? Que ese plancton xa non se alimenta do fitoplancton que está arriba, sino que se alimenta de todo o que lles cae, restos de corpos, de materia orgánica que lles cae abaixo, e se alimenta disto. Hasta esas profundidades hai plancton, pero hai zooplancton. Grazas. Nada. Unha pregunta. As algas estas que reteñen o CO2 podríanse plantar na terra para reter máis? Ou teñen sementes cos que poden reproducirse máis rápido ou en maior cantidade? Bueno, de feito, as fanerógamas eran plantas que vivían na terra, evolucionaron, adaptáronse a vivir na auga. Pero entón agora xa están afeitas a vivir no medio mariño. Entón, pois teñen que vivir aí. Pero sí, hai proxectos, hai científicos que estudan como empregar as sementes pois destas plantas para plantadas e volver repoboar pois esas zonas onde desapareceron pola contaminación. ¿Y vivían por la costa o por la tierra? ¿Cómo? Escoitei? ¿Vivían por la costa o más o menos por dentro de la tierra o algo así? Antiguamente, antes de evolucionar e vivir, vivían na terra, sí, vivían na terra. Sí. Bueno, as fanerógamas son pois plantas con semente, con flores, como dis ti. Entón, en algún momento da evolución, pois acostumáronse a vivir baixo a auga, porque lles era máis conveniente ou, máis unha vantaxe, foron cambiando algunhas características ata adaptarse a vivir aí. Pero sí, no pasado vivían na terra e por iso agora viven nas costas, pois pretiño das...
Por iso Tanto, que fan a fotosíntesis, entón non poden vivir a moita profundidade, porque precisan da luz do sol. pero tanto como elas evolucionaron, outras plantas tamén podrían. Sí, pero para iso fai falta millóns de anos. Pero ya pasaron millóns de anos, entonces outras tamén evolucionaron. Sí. Además de fanerólogas, hai outras que facen o mesmo. Sí, claro. Sí. Isto pasou con todas as plantas e animais que coñecemos hoxe en día. Pero evolucionaron del agua a la tierra y de la tierra al agua, ¿no? Exacto, sí. La red con que pescáis el plancton tiene agujeros, ¿no? Claro que teñen buratos, pero moi pequeniños. Si, por exemplo, os copépodos que teño que pescar eu miden, pois eu que sei, 1 milímetro ou algo menos, os buracos... A punta dun alfiler, digo. A punta dun alfiler, bueno, menos incluso, todavía. menos todavía. Son buracos moi pequeniños. De feito, é unha tela que parece que non lle ves os buratos, non? Si quero pescar organismos que teñen 1 milímetro, pois teño que poñer unha tela de buracos de menos de 1 milímetro, de maneira que cando entra a rede con plancton, a auga con plancton na rede, sae a auga e queda dentro todo o plancton. Entonces los agujeros son más pequeños que el plancton. Máis pequenos que o plancton, claro, para que quede o plancton dentro. Sempre ten que ser así. Vale. O zooplancton pode vivir máis profundo. O zooplancton pode vivir incluso a 2000 metros, por exemplo. Sí, porque o zooplancton non precisa tanto desa luz, non? Pode adaptarse a comer outras cousas que non sexa fitoplancton, come materia orgánica que está en suspensión e que lle ven de capas superiores da auga. Vale. Gracias. Nada. Vale, muchas gracias, Sheila. La siguiente persona que tiene turno de palabra es usuario y luego le tocaría a David Otero, ¿vale? Por cierto, colegios que no podáis, tengáis cámara o queráis hacer alguna pregunta, también tenemos activo el chat para las preguntas que queráis hacernos, ¿vale? Muchas gracias. Usuario, ¿todo bien? El que no se escucha, tenéis que poner el micrófono, por favor. No pasa nada, sí. Dale, Olivia. Dale. ¿Qué es omega 3? Omega 3, pois mira, é unha sustancia química que necesitamos para o noso cerebro e facernos máis listos. Axuda moito a memoria. É un ácido graso, gracias. Alguén máis quere facer esa pregunta? Como sabedes vos que non se pode pescar máis unha especie? ¿Cómo sabedes vos que non se pode pescar máis dunha especie? Como non se pode pescar máis dunha especie? Non sei, podedes... a ver, nos decimos que sí se pode pescar máis dunha especie. O que nos decimos é que especies se poden pescar, que tamaño se debe de pescar, cal é a talla mínima que se debe de pescar, pero sí se pode pescar máis dunha especie. De feito, os pesqueiros pescan máis dunha especie. Pescan merluzas, pescan lirios, pescan... Como sabedes vos cando unha especie xa non se pode seguir pescando? Máis Vale, cantidade, unha claro, porque facemos as evaluacións. Nós temos por toda España, temos as medidas, como vos dixen, facemos medidas de toda a pesquería que temos. Entón, nós facemos uns cálculos, unhas evaluacións e vemos que estamos perdendo esa población. Entonces, o que decimos é que a partir de agora, pois, hai que pescar menos. Entonces, facemos o que se chaman as cuotas de pesca. Entón, a partir de aí, pois, disminuímos a cantidade de pesca. En vez de deixar pescar moitas toneladas, pois pescan moitas menos, para así seguir mantendo esa poboación no tempo. Non sei se me he explicado ben, mo decides. Grazas. Nada.
Muchas gracias. Ahora es el turno del usuario David Zotero y después sería quinto B Manuel. Hola, vos. Vamos a facer 4 preguntas. Expone a los peces se quita. Después. Se quita, sí. Hai moitos tipos de marcas. Hai algunhas marcas que simplemente pasado un tempo se lles quitan solas. Esas son as máis avanzadas que temos. Pero cando nos pescamos xa esa raya que bichedes, pois resulta que esa raya a pescamos para comer. Entón xa quitamos a marca. O que é interesante é saber se se poden reutilizar ou non se poden reutilizar. Hai moitas marcas que se poden reutilizar e se quitan e se volven a poñer, como esa que vos decía que salen solas, e hai outras marcas que non, que se botan, o sea, que non nos sirven para nada máis. Siguiente. Siguiente. Rápido, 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 que non podemos estar esperando. Esas científicas. Como? Repite, por favor. Estamos preparadas as científicas. Estamos ben pagadas, di. Ben pagadas. Ben pagadas. Bueno, sempre queremos máis. Sempre queremos máis. Eu non me queixo, pero bueno, se me dan máis, prefiro... Vale, gracias. Siguiente. Como facedes para recoller as botellas de mostras están a tanta profundidade? Pois iso, usamos eso que vos ensinei, claro, se é tanta profundidade, utilízanse botellas Niskin, como as que saían na presentación, cunha roseta. Iso vai enganchado un cable que o barco manda a esas profundidades, o millor 1500, 2000 metros está a esas profundidades, colle auga, a botella péchase e sube outra vez a bordo. E cando chega, temos auga de 2000 metros, por exemplo, coa roseta. Última. Dixiste que pasabas moito tempo estudando, pero máis ou menos canto tempo pasas estudiando o plancton no microscopio? Canto tempo paso estudiando o plancton? Depende das mostras. Hai mostras que, como os meus ollos xa están acostumbrados, as especies as recoñezo así fácil. E o mellor unha mostra me leva 2 días. Pero hai outras mostras, como por exemplo esas que veñen de tanta profundidade que hai uns bichos rarísimos, cunhas patas complicadísimas. Esas levanme máis tempo. Entón, o mellor paso con cada mostra unha semana, ou 2, depende, porque estou mirando detalle a detalle. Vale, moitas gracias. A vostede. Vale, la siguiente ronda de preguntas será el quinto B Manuel. Luego tenemos unas cuantas preguntas de chat, pero también tenía apuntado que creo que Santiago Apóstol tenía preguntas. Entonces, si no tenéis preguntas, luego ya saltamos a chat, ¿vale? Teño unha pregunta. De onde sacades os nombres para poñerlles aos plánctons? A ver, eu teño que identificar o que fixe, os organismos, e poño os nomes que outros investigadores xa estableceron. Hai, por exemplo, hai anos un investigador encontrou un copépodo e dixo, bueno, pois este é novo, toda a comunidade científica non o coñecen, entonces vou no describir. Entón di, bueno, ten as patas así, as antenas así, e voulle chamar Manolito Pérez. Bueno, quedoulle ese nome, Manolito Pérez. Non hai ningún, non é verdad que se chame así, pero teñen eses nomes. Entón, eu, cando vexo os copépodos na mostra, vou a eses libros onde me pon como se chama ese copépodo que estou vendo. Vale, grazas. Nada. Como os planctons consiguen o dióxido de carbono? Porque en el agua no puedes respirar y el dióxido de carbono está formado por dos de oxígeno. Pero a ver, é que o dióxido de carbono pode estar no aire e na auga. E dependendo que organismo seas, estás adaptado a collelo. Se eres unha planta, collelo do aire. Unha planta terrestre, collelo do aire. Pero se eres unha planta acuática, ou eres un alga, ou eres parte do fitoplancton, collelo da auga. Vale, gracias.
cantos tipos de plancton se han descuberto? Hai un montón de especies. E máis, hai moitísimas especies que sempre van cambiando algo, porque, por exemplo, encontramos un organismo que se chama dunha determinada maneira, pero logo un día eu, que son moi lista, non se vai dar o caso, pero descubro que eso que lle chamamos todos iguais a esos 5 ou a esos 10, resulta que non son iguais. Entonces hai que inventar 2 nomes distintos, entonces aí xa aparecen 2 especies máis. Eso cada vez vai haber máis porque se estudia mellor as cousas, o plancton que tan pequeno tamén se estudia cada vez máis, e ademais hai partes no océano que non están exploradas, non están coñecidas. Polo tanto, cando vos sexades maiores, teredes oportunidade de coller mostras a unhas profundidades en unhas zonas de océano rarísimas e descubrir especies novas. Vale, grazas. Nada. Un segundo que... Espera que un inciso, Patricia. Unha cousiña, Xelines, penso que aquí pode dicirse tamén que temos unha galega que era Ángeles Alvariño, non? Que descubriu moitas especies de zooplancton, unha ferrolana, non? Sí, fixo os seus dibuixos, sigo eu, de algúns organismos que se chaman ketognatos, por exemplo, eu teño unha guía e sigo os dibuixos dela para saber que especies me aparecen a min nas mostras. Ángeles Alvariño, sí. Chamábase como a min, pero estábamos a moita distancia, que quédame moito por aprender dela. Relevo aí. ¿Cuál es la edad máxima que un plancton pode chegar a vivir? Como hai, non o sei, porque hai especies moi diferentes. Non son todos da mesma especie. Hai copépodos que viven meses, pero hai un tipo de plancton que non é que viva... A ver, por exemplo, eu no plancton, antes vos comentei que encontraba ovos e larvas. Por exemplo, hai unha larva que pode estar un mes formando parte do plancton, pero despois medra e convírtese nunha nécora ou nun cangrexo. Entón, está pouco tempo da súa vida no plancton. Ahora, dependendo da especie, pode haber copépodos pois que pasan eso, meses no plancton. Un mes, 2 meses. Vale, moitas grazas. Nada. A miña pregunta é se as pradarías pertencen ao reino das plantas ou ao reino das algas. Son plantas, son plantas. Son plantas e son plantas que producen sementes, ademais, dentro das plantas. Teñen follas, teñen raíces, como as plantas terrestres. E as macroalgas son outro tipo de productores primarios totalmente diferentes. O que teñen en común é que viven no mar e que fan a fotosíntese. E outra pregunta, o plancton pode chegar a ser perigoso para envenenar? De feito, non sei se sabedes que en determinadas épocas do ano na televisión din que non se poden comer mexillón das bateas porque están o que se chaman as mareas vermellas e pechan. Isto verédelo cando empece a primavera, verán, ides ver nas noticias na televisión que din que non se pode comer. Isto é porque un mexillón come fitoplancton e come un montón de fitoplancton, un montón, pero algunhas especies de fitoplancton son tóxicas, teñen veneno. Entonces o mexillón acumula ese veneno, a él non lle pasa nada, pero se ti o comes, sí que che pode pasar. Claro que sí, que hai especies venenosas. Grazas. Nada. Muy bien, vamos a ir ahora con algunas de las preguntas que tenemos en el chat y vamos a empezar con las primeras que hubo. Creo que el pintor Laseiro Quinto A creo que ya no se fueron, entonces voy a preguntaros de Rubén Pastoriza 2 preguntas. La pregunta es que Iker quiere preguntar si en los estudios encontráis peces enfermos y si se hace algo para curarlos. Sí, encontré. Peces enfermos. Sí. Bueno, a ver, na miña parte os peixes xa veñen mortos, pero sí, claro que sí, hai xente que se dedica a mirar as enfermidades dos peixes. Sí, sí.
E se se hace a cura. Si se hace algo, home, as investigacións son para eso, para ver de onde veñen os problemas debido a que son, e se lles podemos facer algo, sí. Perfecto. Luego también del mismo usuario, que pregunta Ángelo, pregunta si se puede domesticar a un tiburón pequeño. Quizá eso, mellor que lle pregunten se hai tiburóns nun acuario. Non teño nin idea, verdad? Gastón ou aquella que vive aquí no acuario da Claro, Coruña, non o sei, igual. eu non tuve a sorte de traballar nun acuario, non sei se se poden facer esas cousas, a verdade. Eu, se teño Ten que que ser decir difícil, algo, diría que non intentemos, deixémonos libres no medio natural no que viven. Luego tenemos el pintor Laseiro, el curso quinto B, que tenían unas cuantas preguntas, nos las dejaron escritas, entonces vamos a responder algunas de ellas, si os parece bien. La primera que preguntan es si podrían usarse rayos X ou outros métodos para observar a estructura interna do pescado sen capturalo. Pois a verdade é que non teño nin idea deso, pero bueno, supoño que tal e como vai ahora mismo todas as investigacións e todo o desenrolo informático, pois podería ser. O que sí que se está intentando tratar, por exemplo, a hora de cuantificar en moitos portos empezan a haber unha especie de rayos X para saber nas caixas canto pescado ven. Para saber así o peso correcto, a cantidade de cabezas e tamaño que trae o pescado. Pero xa para ver o seu interior, descoñezo se hai algunha maquinaria. Aquí, desde logo, non a temos. Luego tamén preguntan si hai praderías mariñas en Vigo. Sí, na ría de Vigo hai algunhas. De feito, as fotos que puxen eran dunha pradaría que hai en Arcade, pero quizáis a máis unha bastante grande que pódese ver cando baixa ao mar na Ramallosa. E despois tamén hai pradarías pois submareais, é dicir, que non quedan nunca ao aire. Sei que preto aí na isla de Toralla hai tamén unha pradaría grande. Pero se queredes velas dende a terra, na Ramallosa hai pradarías grandes. Grandes, de moita extensión, quero dicir, sí. Vale. Luego también preguntan, hay alguna que nos saltamos porque ya se ha hecho, ¿vale? ¿Cómo son las flores de praderías? Pois son as flores das plantas que vedes na terra, pois cos seus pétalos, pequeniñas, claro, porque, pois, bueno, depende, hai especies que son máis grandes, entón as flores son pois máis grandes, pero, bueno, pois quizáis, pois, eso, pois do tamaño dunha margarida, non sei, pois cos seus pétalos e como as flores que coñecedes. Perfecto. Enlazando con outra pregunta, teñen algún nome esas plantas ou flores que teñen? As plantas que forman as pradarías teñen nome, pois como comentaba Gelín, escoplancton, en latín. Pois non é como os peixes, non, que teñen nomes en latín, o que coñecemos como nomes científicos, e nomes comuns, pois a verdade é que aquí pois non existen pois nomes comuns así moi empregados para as pradarías, entón empregamos pois os nomes científicos. Por exemplo, en Galicia pois temos unha especie que se chama Zostera marina, outra que é Zostera norte, que é a que podemos ver cando baixa a mar, que é máis pequeniña, pois incluso unha especie que chamase rupia, que, bueno, aquí, pois, como está tamén feita a vivir en augas non tan salinas, o sea, non tan oceánicas, pois hai que non as considera pradaría mariña, pero, bueno, aí están, esas son pois as especies que temos aquí. Pero as hai moitísimo máis grandes, por exemplo, a Posidonia do Mediterráneo, que é unha especie endémica dese mar, quizá é a máis coñecida.
Posidonia oceánica. Esos son algúns dos nomes. Hai en total, pois, unhas 66 especies de fanerógamas mariñas. Só 66 plantas lograron adaptarse ao mar. Hai menos diversidade co plancton de gelines. Muy bien, última pregunta que tenemos aquí, luego ya le vamos a dar la palabra al pintor Laseiro, sexto A. Preguntan cómo funcionan las redes para recoller o plancton. Bueno, esa pregunta penso que xa contestei, non? É como un coador. Realmente o que facemos é coar a auga do mar, as redes teñen un burato máis pequeno do plancton que quero pescar, entón ao arrastrar a red, a auga entra dentro da rede, sae a auga a través da tea da rede e queda dentro todo o plancton. É como funciona, realmente coando a auga do mar. Muy bien, perfecto. Pues ahora ya vamos a pasar a otros colegios. El pintor Laseiro sexto A, tenéis la palabra. El siguiente colegio será el CPR Montesol. CPR Montesol, poned el volumen, por favor. Activad los micrófonos. Más atrás, ahí. Hola, soy Miguel, vengo del Colegio Montesol de sexto B y os venía a preguntar como as botellas baixan tanto, como a presión do mar non as aplastan. Moi boa pregunta, pero sí, pero xa están preparadas. Son botellas, de feito, temos que, hai un detalle, son detalles que vas aprendendo cando vas facendo saídas ao mar, non? As botellas teñen que baixar abertas para que a presión non lles afecte. Teñen dúas tapas, arriba e embaixo, e van abertas, pero xa son materiais adaptados a esa presión que vai ter alá baixo no mar, claro, nesas profundidades. Son especiais. Gracias. Nada. Hola, eu si hai tengo dos preguntas. Primera pregunta Más alto. que ¿cuántos años se necesitan para estudiar de bióloga? Bueno, yo estudié en 5 años, pero ahora los grados son de menos, pero es distinta la titulación. Yo estudié 5 años la licenciatura, en mi caso era licenciatura. Agora creo que o grado, ¿no? Que o grado en biología, que son 4 anos, Sí, pero é despois preciso facer unha mestría, por exemplo, en biología mariña, que son 2 anos. Despois podes seguir estudando, pois facer o doctorado, pero bueno, a universidade, pois diría que 6 anos, entón, 5 ou 6 anos. Entre... La segunda pregunta es ¿de qué se alimentaba el metaplancton? ¿Cómo? Repite, por favor. ¿De qué se alimenta el metaplancton? El metaplancton. Sí, esto es... Que iso do metaplancton? A ver, eu faleche de dúas... ¿De qué se alimenta el metaplancton? ¿De qué se alimenta? Metaplancton. Metaplancton, sí. A que vos referides con metaplancton? Era el plancton y había otro. Zooplancton. Fitoplancton e zooplancton, non? Hai dous tipos, bueno, hai moitos tipos, pero mirando de que se alimentan hai dous. O fitoplancton fai fotosíntese. O zooplancton, se é o que me estás preguntando, se non fai fotosíntese, o que ten é que comer o fitoplancton. Os animais non facemos fotosíntese e temos que comer a materia orgánica que xa está fabricada por outros. Gracias. Venga, alto y claro. Hola, soy Samuel y tengo una pregunta. Más alto, si no, no te oigo. ¿Cómo se... ¿a cuánta profundidad llega la botella para recoger las muestras de agua? A ver, depende do traballo que queiras facer, pero eu nas campañas que estuve, pois eso, chegamos a miles de metros. Hasta 5.000 metros. Hasta 5.000 metros. Nas nosas, non sei se haberá outras rosetas ou outros aparatos que fagan en campañas máis profundidade, pero nós chegamos a miles de metros, 5.000 metros. Sí, 5.000, 4.000. Gracias. Venga, va,
Hola, me llamo Breogán. A miña pregunta é, as botellas que se afunden tanto son parecidas aos Bravs? Aos? Bravs. Non teño nin idea do que é iso. Que é iso? Explícanos. Son como xaulas con cebo e que teñen cámaras para ver ao arredor. Claro, unha xaula con un cebo dentro non recolle, se a xaula é aberta, non recolle auga, verdad? Pero unha botella sí, é algo máis pechado. É iso o que queres saber? Unha botella Niskin é unha botella con dúas tapas. Imagina un cilindro con unha tapa arriba e unha tapa abaixo. É simplemente iso. O que queremos é que resista a presión e que chegue a profundidade que queremos coller a mostra de auga. Enchese de auga ali, pecha as dúas tapas e ven para o barco con auga deses metros que queiramos nós. Gracias. A ver, Hola, me llamo Vera y tengo una pregunta. ¿Puede haber más tipos de planctons que no se conozcan? Sí, seguramente. Sí, porque ao longo dos anos, dende que empezaron os primeiros... Vos pensade que hai anos inventáronse os primeiros microscopios que non eran como os que están agora. Entón, a medida que se vai desenvolvendo a capacidade de óptica dos microscopios son moito millores, os análisis de imaxen cada día son millores, pois cada vez temos máis capacidade de estudar os organismos do plancton e cada vez irán máis especies que están descoñecidas, claro que sí. Vale, gracias. Nada. Vale. Vale, os seguintes van a ser o pintor Laseiro, que pensaba que iban a ser por audio, pero esa escrita a pregunta. Pido disculpas. El pintor Laseiro, sexto A, pregunta si hubo alguna sorpresa sobre el traqueo de los animales marinos. Vale, supoño que sí que habería, eu non leo esa parte, pero supoño que sí, que ti cando estás mirando por onde van os peixes, supoño que sí que algunha sorpresa haberá. Seguro que ti esperas que vaya por un sitio e van por outro. O que sí que hai son sustos que a veces lles posa marcas que son, algunhas son bastante caras e se perden. Entón aí sí que te levas un bo susto. Vale, a seguinte xa vexo eu cal foi a que registramos que llegou máis lejos, non? Bueno, o que suelen chegar máis lonxe son os grandes, tanto os tiburóns como os túnidos, todo o que son os atunes, son os que chegan máis lonxe. E logo, contamos os anillos, bueno, pois mira, isto tamén hai evolución. Ao principio se contaban manualmente. Agora, dende aí fai pouquiño, temos un programa informático que axuda a contar os anillos dos otolitos. Entón, nos apoiamos neso agora mesmo. Pero en principio se facía manualmente e había que ter moi bo ollo. Muy bien. Luego, perfecto. Ahora vamos a ir con las siguientes preguntas, que serían del Santiago Apóstol, que preguntan cuál es la especie de plancton más común en Galicia. Máis común en Galicia? Bueno, os máis abundantes son os copépodos, esos que vos decía que teñen unha forma así como unha elipse, redondeada, pero un pouco alongada, non? Unha especie moi abundante, a Cartia clausi. É como se te chamas Pérez Antonio, pois pasado a nomenclatura que ten a taxonomía, a clasificación destes animais. A Cartia clausi, diría yo. Sí. Eso sería como un José González, un pouco por estilo. Un José González, sí. O sea, cal é o nome máis abundante aquí? Apelido García. Pepe Pérez, pois algo así. A Cartia clausi. Sí. Vale, perfecto. Luego, Sila Rodríguez tiene 4 preguntas. Mauro quiere preguntar si hay algún animal que coma fitoplancton. Fitoplancton. Algún outro animal? Pois, como vos dixen, o zooplancton, moita parte do zooplancton come fitoplancton. Os bivalvos filtradores como o mexillón comen fitoplancton. Si, hai. As baleas comen zooplancton ou parte del.
As sardiñas aliméntase de zooplancton. Muy bien. Luego, Antón pregunta si hay algún veneno de plancton que pueda matar a una persona. Supongo que es un poco como los mejillones que comentábamos antes. Claro, o fitoplancton tóxico, sí. Y bueno, ya respondiste a la pregunta de las ballenas. La última que quedaría es Gabriel, que pregunta cuánto tiempo aguantan las algas fuera del agua. Pois o que dura a marea. Eso teñen que aguantar. Pois aquí temos dúas mareas, non? Pois eso están adaptadas pois a estar fora da auga durante ese tempo. Muy bien. CPR Montesol, creo que tenéis una pregunta. Si queréis podéis poner el micrófono, si es más cómodo. Perdón, no, iba a despedirme por el chat y se me... Vale. Vale, muchas gracias por todo, ¿eh? Gracias. Nada, a vosotros. Vale. Tenemos una pregunta de Luis Jiménez del Centro Juan María, que quiere saber gustaría saber cuántos están de barco, como saben o número de países que collen para despois facer o muestreo e cando saben que teñen que parar. Bueno, pues todo esto, por suerte o por desgracia, debemos ás matemáticas, a estadística concretamente. A estadística nos din o número que debemos de coller de peixe, dependendo da especie e dependendo do que estemos mirando. Simplemente hai que saber un pouquiño de matemáticas. E tamén teño que decir que hoxe en día tamén mediante programas lle metemos pois bueno, unhos códigos, unhas puntuacións e nos din cal é a medida correcta, o número de peixes. Eu, cando estive na lonxa, pois decirvos que unha media por especie, por exemplo, de merluzas, 70 individuos. Con 70 individuos podes ter unha distribución o que se chama normal e saber o seu crecemento. Muy bien, pues con esto creo que esas están todas las preguntas respondidas e vamos a hacer el final. Sí, a verdade é que penso que, bueno, xa estamos chegando ao fin da videoconferencia e, bueno, estamos moi contentos porque fixechedes moitísimas preguntas. Eso queremos amosar que tedes moitísima curiosidade, que creo que é o máis importante para facer ciencia. Se sades ou non nun futuro científicos ou científicas, o importante é que seades curiosos e curiosas e que teñades interese pola ciencia, polos temas científicos que nos vamos enterando nas noticias e nos medios de comunicación, non? Porque así podedes ter unha opinión e un pensamento crítico das cousas que pasan, non? Esa curiosidade non a perdades e penso que hoxe aprendichedes moito das pradarías, por exemplo, de diferenciar o que son algas e o que son as pradeiras, non? Que non son exactamente algas e de que fan para a súa conservación. Tamén, bueno, respecto de cainas en Galicia, non? En moitas das nosas rías. Tamén o que falou Celines do plancton, penso que aquí, tanto na parte de Celines como de paz, de pesca e de plancton, as preguntas foron principalmente tecnolóxicas, porque os rapaces e as rapazas pensan moito como consigues que unha botella se abra ali no fondo. Pois as cousas que se van na ciencia, pois baixan abertas e despois se pechan e tal. E todos estes temas tecnolóxicos tamén son importantes porque nos centros de investigación traballan moitos perfis profesionais, desde técnicos, investigadores, hai persoas que poñen a punto todos estes aparellos que usan estas investigadoras nas súas mostraxes, non? Entón é moi importante esa parte da tecnoloxía e despois, bueno, que pasa no tema da pesca, non? Que sempre os rapaces preguntan se están vivos, mortos ou non, pero que hai moita parte da investigación que se fai coas especies mortas, non? Pero outra xa é que marcan os peixes e os liberan e despois os atopan noutro sitio con colaboración cidadá, non? Porque esos son mariñeiros que dan conta dos peixes que aparecen, ou sea que a colaboración de nós é importante. E, bueno, penso que tedes aquí 3 referentes femeninos máis nas vosas vidas de persoas que os han contado cousas do mar, mulleres, e que as añadides ás que xa tedes na vosa memoria. Penso que a ver se os gustou, repetir outro ano. Non sei se está por aí o persoal de Faro de Vigo para xa pechar, pero bueno, que ha sido... Estou aquí escondidiña. Está aquí escondidiña, pero está coitando todo. Pero estou. Nada, un placer como sempre. Moitísimas gracias
A esas Estivemos super tres con investigadoras que temos aí en Coruña, gracias a ti, Patricia, e a Ignacio, e sobre todo gracias a este super alumnado que temos en Faro da Escola, que están aí super atentos, facendo un montón de preguntas, dá gusto así, con nenos e nenas como estes, é un gustazo. Así que nada, agardamos as vosas reportaxes, xa sabedes, tedes que poñerlle o faldonciño do CSIC para entrar no concurso de Faro da Escola e seguro que facedes unhas reportaxes chulísimas. Nada, unha aperta enorme, agora desfrutar do recreo e do entroido. Veña, que seguro que xa vos estou vendo a todos así cos mandados do meco, así que, veña, todos a desfrutar do entroido. Un pico para todos. Sonia, 22 colexios. Chao, chao. Gracias, chao. Chao.